Herdanzas multimillonarias. Sí, sí, son multimillonarias porque teñen múltiples millóns as mascotas. É o caso de Choupette. É a gata do deseñador alemán Karl Lagerfeld. É unha das súas principais herdeiras. Esta gata birmana sempre tivo guardaespaldas, xoias, cuncos de prata ou viaxou en portabebés de Louis Vuitton personalizados. Ollo, este é Jiju. É o galo máis rico do mundo. O seu dono, que foi un editor británico, deixoulle no testamento 15 millóns de euros. E que me din de Conchita? É unha chihuahua que vive nunha mansión de California, leva un colar de diamantes de Cartier e se sumamos 3 millóns de dólares é parte do que herdou da súa dona, que foi filla dun magnate multimillonario. E a aristócrata Carlota Liebenstein morreu sen descendencia e deixou a súa fortuna ao seu can. Aquí o teñen. Günther VI é un pastor alemán que herdou 440 millóns de euros e que ten propiedades en todo o mundo, aínda que ele prefire vivir na Toscana. E esta de aquí é Trouble. A cadeliña maltesa dunha multimillonaria americana deserdou a 2 dos seus 4 netos e Trouble recibiu 12 millóns de dólares, pero un xuiz quitoulle 10 millóns para repartir entre eses 2 netos deserdados e Trouble pois só quedou con 2 millóns. E rematamos, os cans e gatos de Liu, que foi unha muller chinesa, herdaron o seu patrimonio de case 3 millóns de euros porque os seus fillos non a visitaron nin a coidaron estando enferma. Entón, a fortuna quedou pros cans e pros gatos. Saben que pasa? Que estes casos que vemos son todos de fora. Pero Fátima tenlle tanto cariño a súa mascota que quere deixarlle parte da súa gran fortuna. E alá foi o notario, alguén que, por certo, xa o fixo, non? Fátima, cal é o trámite para que as nosas mascotas queden moi ben coidadas, que o noso testamento contemple quen vai coidar delas? Dis Bernardo, grande fortuna que teño eu, xa quixera Martina aquí, a miña cadeliña, que tivera eu grande fortuna. Bueno, pois preguntamos a Santiago aquí na súa notaría en Porriño, cales son os trámites que temos que facer para que herden as nosas mascotas? Buenos días. Lo normal es proceder por medio de otorgar un testamento y en el testamento en el que se contemplan las disposiciones relativas, pues especialmente relativas a la familia, pues contemplar disposiciones relativas al cuidado de los animales, que no dejan de ser un miembro más de la familia. Suele otorgarse testamento y en el testamento, al hacer, como digo, disposiciones testamentarias, se contempla específicamente la posibilidad de que se legue a un legatario, a un heredero, algunos bienes y que asuman el compromiso de cuidar de las mascotas, en este caso del que otorgue testamento, hasta el fallecimiento de las mismas. Porque non podemos deixar cartos, non, a nosa mascota? No, los animales no son sujetos de derecho, lo que sí se puede prever es dejarle, como digo, dinero a una persona en concreto y que ésta asuma el compromiso, que con ese dinero, el compromiso, como digo, del mantenimiento de los animales. El cuidado de los animales no es barato, pues tanto todo tipo de cuidados relativos a la alimentación, al sustento, cuidados veterinarios, etcétera. Entendemos que mascota pode ser calquera que teñamos na casa, porque estamos afeitos a cans e gatos, pero... Sí, sí, claro. A mí me encantaría tener un tigre. Si algún día lo tengo, pues oye, pues lo preveré en mi testamento, pero ahora mismo no se puede. Pero sí, lo más común es hacerlo respecto de perros y gatos, que yo he hecho un par de testamentos donde específicamente contemplaban esas disposiciones. Puede ser cualquier tipo de animal de compañía, claro. Últimamente dicimos que se adoita facer moito, non, este tipo de testamentos, sí, máis que antes. Está máis sensibilizada con el tema y pregunta y cuando otorga testamento se informa y bueno, pues lo que me estáis preguntando en el día a día es bastante frecuente. Cada vez más. Que pasa se eses herdeiros non se queren facer cargo? Hombre, normalmente eso se organiza por medio de una disposición modal, o sea, legas a una persona X bienes con el compromiso de que asuma esa obligación. Es exactamente igual que si se le lega a una persona unos bienes con el compromiso de cuidar de tu madre. Si no lo haces, estás incumpliendo la disposición testamentaria y bien, o poder renunciar o los herederos o cualquier interesado podría revocar esa disposición, o intentar revocarla, vaya. Íbalo facer, non? Estás contemplando deixarlle os teus... Sí, yo tengo 2 perros y para mí es algo muy importante y claro, como digo, son miembros más de la familia
y a la hora de otorgar testamento esas consideraciones hay que tenerlas en cuenta. Bueno, pois eu xa que estou aquí na notaría aquí en Porriño e teño a miña cadeliña, pois nada, Santiago, tomamos asento e o mellor teño que pensar xa. Será una buena decisión, seguro. Gracias por atendernos, Vale, faltaría Que ben se más. portou Martina, Vai, sí. Que ben, que guapa. Gracias. Bueno, pois que maravilla, efectivamente, Santiago Notario teno claro, e chamame a atención que diga que sexa tan frecuente, Xosé Antón. Sí, bueno, porque cada vez hai unha sensibilidade co tema das mascotas, pero bueno, realmente a mascota o explicou uno moi ben, é dicir, tú non lle deixas o testamento á mascota, é dicir, o que lle deixas é unha condición a un heredeiro, un legatario, o que queiras, non, facer, de que ten que coidar esa mascota. E despois heredar o que sobre. Claro. Entón xa falamos de outra Bueno, cousa. pero chamame a Falamos de outra atención e dicir, cousa. pero o simple feito de que alguén, cando se sente a facer un testamento, non, teña na cabeza que vai pasar co hámster incluso, porque dicir, se para ti é importante, ca cadela, pareceme un cambio de mentalidade brutal. Eu sei que isto que vou dicir non é moi popular e seguramente que moita xente se bote as mans á cabeza, Ti pero di o que a queiras, min Irma, ti. persoalmente pareceme unha parvada. É dicir, se ti tes pensado que a túa mascota, por suposto que eu non nego que moita xente queira a súa mascota por riba de moitas outras cousas que eu non vou comparar jamais, porque cando a xente di que é comparable un fillo, sinto moitísimo, Están humanizando non é a comparable. mascota. Non son humanos, vale? Son cans, neste caso, cans, gatos, furóns, o que sexa, vale? Bendito. Perfecto. Se ti tes alguén de confianza que sabes perfectamente que o día que ti non esteas queres que esa persoa se faga cargo, non hai que ir a un notario a firmar absolutamente nada. Creo eu. Xa quero dicir, creo que os testamentos... Bueno. están para Pepo, como certas- ves? Sí, pero que Bueno. despois esa persoa non quere facerse cargo non ten obriga tampouco de facelo. Sí, Sí, vai sí non que ten, facer pero bueno, porque vai a recibir A ver, cartos a ver. se fai. Pero iso é outra Eu Que cousa. ves a Pepo mirándote con cara de circunstancias. No, Pero hai un matiz aí, despois facemos o matiz. O tema das herdanzas, primeiro, creo que se poden rexeitar as herdanzas, de feito, Sí. estálle pasando a moita xente que ten que pagar unha cantidad de impostos cando recibe unha herdanza que se ve obrigada a rexeitala por non poder afrontar eses pagos. Entón, supoño que aquí, se ti non te queres facer cargo do can ou do gato, pois rexeita a herdanza, acabouse. Entón, ao final é unha decisión do propio receptor, da encomenda. Pero eu sempre digo que cando alguén deixa moitos cartos en herdanza ou deixa unha mascota atrás del, é que calculou moi mal os tempos. Sí, Non verdad? se pode sobrevivir, o sea, non pode ser que o can sobreviva ao dono. Non pode ser. O que pasa é que nos empeñamos en ter can sucesivamente ata o punto en que, claro, hai algún que che queda despois. claro. Pero a min pareceme- queríalle comentar a Santiago, porque el vai deixar contemplado isto nos seus cans, como el dixo, esquece o do tigre. No, Esquece do non é boa tigre, idea. porque se colle o tigre e queres tanto aos cans, ao mellor tes algún tipo de problema doméstico entre eles. Xosé Antón, matiza que temos que nos con Héctor Castilleira. Eu penso que no tema das herdanzas, canto máis se faga todo e se deixe perfecto para que despois os heredeiros non teñan que discutir, mellor. E neste caso tamén, é dicir, eu xa vin algún caso de que se discutía por unha cadela. Entonces, se ti deixas resolto o tema da cadela, de quen a ten que coidar, como a ten que coidar, Discutían por a custodia, o sea, No, querían. discutían porque un non quería Pero se ahora cardela. nos divorcios hai custodia compartida. Nos divorcios, cando hai unha mascota que dos dous, tamén claro, eso logo incluso divorcio, hai visitas. Discutes polo enchufe da plancha. Pola consola, pola consola. Iso tamén é certo. A xente discute moito. Iso tamén é certo. 12:58 minutos. De seguido teremos aquí a Héctor Castilleira. Hoxe imos a falar con el dun tema ben interesante. Que pasa con esa fama que teñen as bebidas enerxéticas de ser revitalizadoras? Tiramos delas, seguimos tirando delas? Bebes habitualmente ou bebiches algunha vez bebidas